Agora, seguindo co programa, temos a intervención de, bueno, aquí pon Rexenerando, e é verdad, Rexenerando, Olga e Rexenerando, pois, son a mesma cousa, non? Ainda que Rexenerando, pois non é solamente Olga, non? Porque Rexenerando, unha das cuestións que a mí máis me interesa é que funciona como unha entidade de carácter cooperativo. Os que coñecen algo de historia contemporánea saben que o cooperativismo sempre ten sido unha especie de utopía ou gran proxecto en moitos tipos de ideoloxías do máis variado tipo que vos podes imaginar, e que, lamentablemente, pois moitas veces non ten a plasmación na realidade que dentro do que sería o marco teórico sí que ten, non? E neste caso a mí me pareceu moi interesante cando entrei en contacto con Olga ver unha cooperativa que fai, que é real, ou seja, unha cooperativa que fai cousas. E, ademais, precisamente por iso a coñecín, porque participei en unhas xornadas nas que Rexenerando era parte da organización, e nese sentido, pois, me parecía moi interesante ver dentro desa orientación que ten Rexenerando, que é unha cooperativa que non sei moi ben, o mellor se o vou definir dunha maneira axeitada, pero creo que poderíamos dicir que é unha cooperativa de intervención social. De alguma maneira estamos falando dunha entidade multidisciplinar, porque así é a multidisciplinaridade da propia formación das persoas que o integran, das mulleres que integran Rexenerando, e ademais tamén teño que dar un dato moi importante, e que, se non me equivoco, ten a súa sede en Ferrol, o cal lle outorga un mérito aínda maior, e me parece moi ben, porque ademais eu teño moito cariño persoal a Ferrol por distintos motivos, e polo tanto todo iso, como son eu organizador, me levou a pensar que sería a persoa axeitada para que nos viñera a falar neste espacio de tarde de fonte oral, de historia oral, pero quizáis dunha fonte oral, dunha historia oral que engarza moi ben con algo que tamén comentábamos pola mañá, que é que algo máis a historia oral ou a fonte oral ou o traballo coa oralidade que é unha simple incorporación dunha fonte máis o traballo meramente académico. Ofrece unhas posibilidades, ten unha dimensión que relaciona con aspectos fundamentais do que é o entorno que nos rodea, da sociedade na que vivimos, que eu creo que outorga a este traballo coa oralidade pois unhas características singulares. E entón por eso lle pedín a Olga, que sei que para elas foi un esforzo, porque a conexión que existe entre o seu traballo e o ámbito estrictamente académico pois non é o máis habitual, non é onde se move habitualmente aquí, polo menos dentro do que é a universidade, e eu creo que é unha lástima, porque penso que teñen moitas cousas moi interesantes que ensinarnos, e porque nós temos moitas cousas moi interesantes que aprender e compartir con vos. Así que, sen máis, vos deixo coa intervención de Olga e seguiremos máis ou menos sempre coa soberanía un pouco do poñente, da poñente neste caso, pero intentaremos sempre deixar un espacio para a parte final, polo menos, para que se podan facer comentarios e intervencións. Cando queiros. Genial, moitas gracias, Antonio. Que presentación máis bonita, a verdade que non me esperaba este tema do cooperativismo e a utopía. Despois podemos falar máis, se queredes, do que é esta fórmula. Tamén descoñezo que xente estades aquí, de que disciplinas, se sodes investigadoras, se traballades fora, se este tema vos chama a curiosidade ou non, pero desde logo, bueno, para nós é unha aposta, non? Igual que estar en Ferrol, como decís. Sí, pois de novo, eu son Olga, formo parte desta cooperativa que se chama Rexenerando. O primeiro que quería agradecer a Antonio, a organización que contara con nós, así un pouco a cegas para estar hoxe aquí e falarnos deste tema. E tamén comentarvos que para min a verdade que foi un placer, desde que me comentou de estar levo xa meses pensando, que diremos, no? Que direi cando esteamos ali. E isto creo que se debe a dous motivos. O primeiro comezabas a compartir de ti xa, Antonio,
que é que nós non temos moitos espazos para reflexionar, non nos pagan por investigar propiamente, e de feito non temos ni siquiera a veces moitos espazos para compartir. Aí está outra parte de Rexenerando que a miña compañeira Mané antes de entrar dicía igual me escoitas dicir algo que ainda nunca me escoitaches, non? Porque estamos moito como na acción, si que lemos, si que sentimos cousas, si que aprendemos cousas, pero non temos moitas veces este tempo, non? Para darlle forma. Entón, para mí foi toda unha oportunidade para ordenar cousas en relación a este tema que vos traio aquí e compartilas con vos. E o segundo motivo que me fai estar contenta é que esta foi a miña aula. Eu saí desta casa no 2011, formeime noutras cousas, traballei noutras cousas que teñen igual máis que ver co ámbito social, e dun tempo a esta parte parece que a historia volveu, non? Como claro, a mí gustábame moito algo do que tiña que ver ca historia, co pasado, e de repente, seguro que vos pasou moitas veces na vida, parece que se vai xuntando outra vez, e que cousas que aprendeches e que fixeches, pois volven a conectar ca historia, como, que interesante, non? Este terreo que queda aquí no medio e que é do que vos veño a falar hoxe tamén. Entón, pois nada, que estou contenta de estar aquí, na verdade. E tamén de escoitarvos, por eso vou intentar tamén deixar un tempinho xeneroso para o debate, porque, bueno, creo que desa interacción poden sair cousas chulas. Simplemente, o que vou facer é comentarvos un pouco o noso marco de traballo, que é un poquinho diferente do que viñamos escoitando igual ao longo do día. Vou vos falar de dúas experiencias que teñen que ver ca historia oral, que nos facemos na nosa cooperativa, un pouco das reflexións que nos destilamos a partir delas e que poden dar así un pouco máis, bueno, para o debate igual, e logo xa, pois, o tempo para falar. Entón, sí, por situar un pouco de onde vimos, que me parece interesante tamén, pois, para entender o que imos contar, nos vimos desde Ferrol, xa é a terceira vez que se di en 5 minutos, o sea, isto ten importancia para nós. Vimos tamén desde unha cooperativa, insisto, non nos dedicamos á investigación, é tamén interesante ver pois, estas outras maneiras de pensar ou de reflexionar fora da universidade, non? Que espazo temos, que tempos temos e demais. E desde unha cooperativa que, como comentaba Antonio, non nos dedicamos á historia oral. Vale, isto é só unha parte pequeniña dos proxectos que facemos que teñen que ver pois, bueno, ca xestión de grupos, ca participación social, co xénero e con cousas máis amplas. Vale? Entón é como unha parte pois, de algo máis amplo. E tamén que o enfoque que nós, ainda que a veces temos programas e proxectos de historia oral, non é así como o noso enfoque central. De feito, esta é a primeira vez que lle vou chamar fonte oral, así como por adaptarme ao vosso código, pero non falamos nunca de fonte oral, non? Traballamos con persoas. É un enfoque diferente, porque é un enfoque máis próximo á intervención sociocomunitaria e á facilitación de grupos. Digamos que o que une en común os nosos traballos é que traballamos con grupos de persoas, a veces en relación á historia. Non? Este é un matiz importante porque veredes agora nos exemplos que non nos centramos tanto nos datos e nos resultados como no proceso e nas persoas. Non quere dicir que os datos non sexan importantes para nós, é unha cuestión ademais de xustiza social, ter nomes e voces tamén, pero digamos que onde poñemos máis o foco nesta parte máis social. Por eso vos dicía que igual é un poquinho diferente ao enfoque así máis desde a historia tamén. Así como por relatarvos un pouco o camiño antes de compartirvos as nosas conclusións, vou vos a falar de dous proxectos concretos. Un é Ferrol Rebelde, 100 anos de historia obreira, e o outro é Memoria dun século. Bueno, Ferrol Rebelde naceu hai, 4 anos igual, xa, non? 3 anos, 4 anos, como un roteiro polas rúas de Ferrol, que vos recomendo, se algún día queredes, pois facemos aí un paseíto, para descubrir a historia obreira da cidade de Ferrol desde a propia cidade, non? Como paseando, estando diante dos edificios e vendo un pouco pois, como esas capas de historia que en absoluto son evidentes. En ninguna cidade, pero bueno, na cidade de Ferrol moito menos. Non? Cando entrei na cooperativa hai máis ou menos 2 anos, foi quizás o primeiro traballo así que asumín, fora diseñado por outro compañeiro meu, por Marcos Abalde. E chamoume moito a atención destes paseos, destes roteiros. Eu antes era, guía de museos, entón moitas veces traballar con grupos, explicando informacións, que era un roteiro especialmente emocionante.
para a xente que o recibía, pois público adulto, grupos de secundaria, como tedes aquí nesta foto, é frecuente que haxa xente que chora, que se emociona moito, e tamén moi emocionante para min, máis do que fora ningún outro programa semellante que fixera. E quizás foi aí que empecé a pensar, carai, hai historias en sitios que, carai, como moita curiosidade tamén por saber que era eso que estaba movendo tanta emoción. Xa digo, roteiros en inicio que seguimos facendo, voume parar un poquinho no documental, porque igual nos roteiros non traballamos propiamente con fonte oral, investigamos a través do que xa estaba escrito, algo de labor de arquivo, sí, falar con algunha xente, pero non diríamos que foi propiamente un proxecto de fonte oral. E o que presentamos en novembro do ano pasado foi un documental humilde feito cas compañeiras de Numax, de aquí de Santiago, aí nos vedes en San Felipe, no proceso de rodaxe. Un documental que o que buscaba era dar conta un pouco da experiencia dos roteiros e recoller noutro formato pois esta memoria obreira de Ferrol. E tamén, como veredes, se vos apetece velos noutro momento, porque está en aberto, a través de voces diversas, falamos con xente, pois máis un perfil máis historiador, que coñece distintos episodios da historia de Ferrol, e tamén con un perfil que o viviu, que sería xa máis propiamente historia oral ou fonte oral. Vou vos poñer un fragmento, a ver se escoita e se ve ben. Bueno, xa digo, como non sei quen estades aquí aínda, nin que coñecemento tedes de Ferrol, non sei se coñecedes o 10 de marzo do 72, se coñecedes o impacto que tivo para a cidade. O cachiño que vos vou a poñer é a entrevista na que falamos con 3 persoas sobre o 10 de marzo de 1972. É a única entrevista de todo o vídeo no que aparecen 3 persoas, como máis coral, porque, realmente é algo que na historia obreira de Ferrol ten moitísimo peso, e así o quixemos transmitir tamén. Sí, como que igual non vos conto máis. Vamos a ver o cachiño e despois, se vos parece, comentamos. A ver se escoita ben. Pois, esta é unha foto está posto que é o de marzo do 72, pero realmente está feita o día 9. Este de aquí é o meu pai, este é Moncho Capotillo. Claro, estes días, tamén ter unha nena pequena, pois, supuxeron ter moito medo que levaran ao meu pai, moito medo de que o mataran, moito medo por parte da miña familia, pois porque todos estaban involucrados, moito medo de que viñeran a buscar a casa e o levaran preso, porque daquela se sabía que había moitas torturas, que a xente os torturaban e a xente se metían unhas palizas estupendas, entón, pois claro, era terrible. Eu recordo na miña casa, detrás da porta, cada vez que chamaban ao timbre, esperando por si viña a policía, porque eu quería sair a pegarlle a policía, para que non levaran o meu pai. Dá causa risa, porque que vai facer unha nena, pero, eu volvín así, foi o que eu sentí. Na miña casa sempre se falou de todo isto, é baixinho, moi baixinho, pero sempre se falou de todo isto, e ora moito máis alto, e claro, pois eu falo a miña filla, aos meus sobrinhos, e miñas irmás tamén falan do tema, e tratamos, polo menos tratamos, de que aprendan para que todo isto non se volva primeiro a repetir e despois que aprendan tamén a loitar polo que eles consideran que debe de pasar. Claro, non sei xa que cantaba aquela. Cantaba xa na rocería aquela... Bueno, eu si era entón militante xa do PC, e sabía o do 9, que realmente foi bastante complicado, que vos botaron da factoría a policía, eu sabía todo eso, pero lógicamente eu amenando iba a traballar con calquera día porque non tiña vínculos con Bazán e, mesmo non tiña previsto nada. Entón, sorprendeu-me unha cousa que cando iba a pechar a ventana, parece, para irme a traballar, era a habitación,
Penso que a carnicería que hai enfrente de casa, entón abría moi pronto as tendas e as carnicerías, estaban baixando a persiana. Entón, que xa os piquetes viñeran pedindo que se pechara todo, que o comercio tal. Entón, xa baixei, lógicamente as pías estaban cortadas, non se podía pasar, xa non fun a traballar, porque é imposible pasar polas pías. Nos vimos a Ferrol. Eso para mí é unha experiencia que nunca olvidarei. Vin a Amador morto no sanatorio, que os traballadores o levaron, o sea, como puderon, porque hasta o sanatorio, pero xa non entrou un sanatorio porque estaba morto. Mentras o xuiz non chegou, non se pude levantar o cadáver. Logo, entón, eso foi para mí unha experiencia, unha angustia, unha impotencia, e a partir de aí, pois ya Ferrol foi tomado por as forzas do orden, realmente a brigada esta de Valladolid que veo e tal, armada hasta os dentes, se patrullou todo o día en Ferrol. Ahora, Ferrol foi unha cidade totalmente pechada, foi unha política xeral, total e absoluto. Ferrol non tivo actividade ninguna nese día, eso dou fe, porque eu recorrí nas ruas de Ferrol, e Ferrol estaba totalmente pechado, todos os comercios, toda a actividade. Claro, bueno, eu por lo que me contaba a miña familia, miña nai, tamén traballaba na Mazán. E claro, estábamos mellor de dentro que a cidadanía fora, porque dentro había un corpo social importante, de unidade de acción absoluta, éramos 5.000 non sei cantos, e claro, o día 9, o día 8, o día 7, estábamos pelexando, pero era unha pelexa doble que hai que interpretando como realmente foi contra a dictadura, por mellores condicións de vida. Os convenios de Bazán eran convenios integrais para que a sociedade mellorara no seu conxunto. Éramos un referente para o movimento social fora, porque as empresas miraban para nós. E claro, pois era un conxunto de cousas. Eu recordo que ese día de min agora, se non vivira o día 9, o día 8, o día 10, o día 11, o día 12, foi unha escola extraordinaria, que eu creo que o que aconteceu este tempo con estas persoas de aquí e as familias logra que se dé un paso de xigante en conquerir libertades sindicales, políticas, ainda que algúns de unha maneira, outros de outra, fomos frustrándonos a medida que esa transformación ética e teórica, pois na práctica, xa ves, eu me tomei en serio aquel argumento que había que ter un convenio de factoría. Montamos, claro, Martín Villa me dixo que non, se transforma, se acontece todo eso, e máis adiante non logramos nunca convenio de factoría porque os demais que me ilustraron en isto me dixeron que tampouco. Efectivamente nace tamén o sindicalismo máis galego gracias a aqueles argumentos que se unían, non? Bueno, eu realmente viro desde marzo como un antes e un despois. A mí me marcou, eu penso que me ligou a Ferrol. Eu viña a Ferrol transitoriamente porque a Mariña castigou o que entón era meu mozo, que despois foi o meu marido, o pai da miña filla, e realmente era unha cosa transitoria, ia estar uns anos, non sabía exactamente canto. Pois Ferrol me sentou a Ferrol para toda a vida, porque realmente os primeiros días, despois do 10 de marzo, que coincido con un tellado que había, o sea, había centros, porque penso que chegaron ou por lo menos cerca de centros de persoas presas, totalmente descabezado o movimento obreiro, que realmente, pero, digamos, xente máis nova e que estábamos fora, pois continuamos, que non se notara que estaban dentro da cárcel, precisamente para tamén desmentir as mentiras que eran os responsables. Exactamente. Entón, o sea, un traballo feroz, un traballo tal, e realmente disfrutábamos de certa, porque a policía estaba tan centrada en deter, porque era cada día decían, o sea, nos enterábamos, detuvieron non sei quen, detuvieron non sei cantos, porque andaban fuxidos ou facendo reunión. Foi un tempo moi... Bueno, parar aquí, estás acabando este cacho, pero interesábame quedarnos aquí con esta cara de Mariusca. Xa digo, igual entramos moi forte, non sabedes o que foi o 10 de marzo de 72, entón estades así como ben. Simplemente, bueno, que saibades que na historia obreira foi un fito, porque estaban dentro da Bazán reivindicando o convenio colectivo, e o nivel de represión foi moi alto, Ferrol foi unha cidade tomada, a xente pensaba que volvía a guerra, bueno, mataron a 2 persoas, a Amador e Daniel, pois todo este movimento, non? É o que están
do que están falando aquí. As tres persoas que aparecen aquí, esta muller de aquí chamase María Jiménez, seu pai era Demetrio, era un traballador da factoría que estuvo no 10 de marzo, nas protestas. A muller que está no medio chamase Saria Labao, é unha muller moi recoñecida en Ferrol, era militante como igual lle escoitaste do PC naquela altura, e, bueno, unha persoa con unha trayectoria política moi grande. E a terceira persoa era Afonso Tellado, que é tamén veciño de Ferrol, era un mozo cando foi o 72, viviuno pois, tamén por ali, é unha persoa pois, despois sindicalista e tamén con unha trayectoria política. Non? Si, o primeiro que me gustaría decir é que foi un reto tamén para nós dentro do equipo non poñer nesta escena a un dos grandes heróis do 72, porque quedan aínda, non? Como esa figura de persoa que estaba ali, que lle morreu, o amador, o daría nas mans. Bueno, por unha parte, porque era unha parte dun documental moito máis amplo, entón, bueno, ese testemunho ben merece un documental de por si só. E por outra, porque nos parecía como retador e interesante traer outras voces para contar o 72, que igual son máis representativas da maioría social que ese testemunho de herói, non? Isto custou nos carros e carretas, porque para convencer a estas dúas mulleres de que tiña sentido que estuveran aquí, e digo as dúas mulleres, porque curiosamente a Saria Labao tamén custou moito convencela para que estuvera diante da cámara, non? Isto para mí é un fío que pode darnos despois para debatir, creo que isto saiu un pouco pola mañán, que son as voces autorizadas para falar da historia, e o factor de xénero que hai aquí que fai que dúas mulleres digan como? Eu? Que che vou contar eu do 72? Eso está pillado, está Miramontes, eu non teño nada que decirche, non? Houve que sudar moito e sobre todo con Mariusca que, bueno, era un reto para ela, non? Evidentemente, sí, ela era unha nena normal e seu pai era un traballador normal, entón, isto foi, sí, chegar, houve que facer moito, explicar moito, non? E houve moita xente que declinou, bueno, houve xente que declinou este convite para estar aquí. Paro aquí o vídeo, xa digo, podedes verlo, están aberto na nosa web, está en YouTube, porque me parece moi significativa esta cara para algo do que vou estar falando ao longo da conversa. Por unha parte, o impacto emocional de falar de certas historias, que eu creo que aquí se ve. Mariusca empeza así como con forza, pero hai un momento no que empeza a estar descomposta. Pola outra parte, a diversidade dese impacto, porque se vos fixastes, por eso deixei un cachiño longo,